moitas veces nos autoexiximos desde dentro, creo que nos autoexiximos desde o principio moitísimo, e non nos damos conta de que a transformación é grande, porque solo procedimento aberto e oposición libre no Concello de Sada é unha revolución. No Concello de Sada é unha revolución, supoño que noutros tamén, e foi unha revolución. O único problema que ten o noso alcalde é que se define liberal e nunca traballou na empresa privada, nunca tivo que facer máis horas porque un xefe ou unha xefa lle obrigara ao mesmo, nunca tivo que levantarse cedo porque sempre viviu da teta pública. Son estes liberais que sempre dicíamos que vivían co boletín oficial do Estado na man. Nosotros impugnamos eso e vamos intentar dar esa batalla. O compromiso de servir en común co municipalismo é claro, e cantas máis mareas municipais, mellor. Agora ben, as mareas municipais teñen que manter sempre a súa independencia e non estar sometidas a un tipo de estructura que é esa de carácter xerárquico. Nós non vimos de paso, nos quedaremos o tempo que as veciñas da Pobra así o consideren. Entonces, o bo que fixemos foi que na campaña electoral non prometimos ouro, prometimos accións que son realistas e que pensamos que se poden levar a cabo. Estes 2 anos estamos demostrando. O Partido Popular é un feudo demencial, comprendendo demasiado, son tremendamente, teñen unha rede montada que a propia ciudadanía cree nesa rede. Eso sí que é unha manipulación brutal. Temos que continuar en base ao diálogo, en base a escoita precisamente con aqueles que non sempre están con nós, con aqueles que non en todo momento están con nós, e intentar desa maneira recuperar o movimento e impregnar, por tanto, as nosas cidades e as nosas vilas do estilo das mareas. Non creemos nos as barreiras entre o urbano e o rural, é dicir, fagamos o discurso que chega a todos, toda a xente nos entende, e é tan susceptible de ser un votante marea a persona máis aillada no medio rural que a urbanita ou máis vello que o máis mozo. Entón, preparémonos para ganar.